Nas actividades arrastrar e colocar unha imaxe, podemos desplazar un texto ou unha imaxe sobre outra. Elaborar este tipo de imaxes ten un proceso moi sinxelo, que é engadir unha actividade ao recurso de H5P, seleccionar Drag and Drop, ampliamos, poner o título que estimemos oportuno para que aparezca na aula virtual, e seleccionar a imaxe sobre a que queremos traballar. Neste caso vou poner a mesma, a do aparato respiratorio. A partir de aí, temos que ir a Task e facer tres simples pasos. Primeiro, seleccionar as zonas que queremos que arrastre. Aquí sería para vías respiratorias. Engadir unha nova zona, que sería para a tráquea. E engadir unha nova zona, que sería para o pulmón. Despois de ter as zonas seleccionadas, temos que engadir o texto que queremos que o alumnado poda desplazar. Pois o primeiro texto sería para vías respiratorias. Seleccionámolo. O segundo texto sería o de tráquea. E o último texto pois sería pulmón. Quedaría o último paso. Temos que volver seleccionar cada unha destas tres zonas e vincular a zona á resposta. Prememos, editamos. E agora vemos como vías respiratorias temos que asocialo a vías respiratorias. Como tráquea, temos que asocialo a tráquea. E como esta, temos que asociala a pulmón. Se queremos engadir imaxes en vez de texto, simplemente teríamos que premer aquí e engadir a imaxe e repetir o proceso que fixemos cos paneis de texto. Sería arrastrar imaxes en vez de texto. Cando teñamos feito a vinculación de texto á zona de arrastre, temos que seleccionar a linguaxe de navegación, proceder a salvar e guardar e presentar. E xa teríamos a nosa actividade de arrastrar sobre unha imaxe elaborada. Comprobamos y está todo correcto.